Estáse levando a cabo o desenrolo de proxectos eólicos, mineiros e de celulosas que son masivos, sobredimensionados, ineficaces e por riba sen planificación algunha, baixo un paradigma privatizador e centralizado cunha ausencia total de políticas efectivas de aforro e eficiencia enerxética. Esto supón unha enorme presión sobre a vida das persoas no noso país. Estamos falando da nosa vida, a vida das nosas veciñas que viven do mar e da terra, e a vida de todos os seres vivos cos que compartimos o territorio e os ecosistemas, mariños e terrestres. A biodiversidade de Galicia é a máis rica e singular de toda Europa occidental. Ata cando vai ser así? Queren destruír a nosa calidade de vida e acabarán por botarnos da nosa terra. Estamos fartas. Non queremos ríos nin rías contaminadas, nin queremos que nos invadan as minas, as eólicas e os eucaliptos. Vémonos o vindeiro 28 de abril en Pontevedra, na manifestación O pobo galego unido contra a depredación enerxética.